Ola, seguimos falando das paisaxes que atopamos en España, mais hoxe marcharemos da península e irémonos ás Illas Canarias, xa que hoxe trataremos das paisaxes que podemos atopar aquí. Estás preparado e preparada? Pois comezamos! En titoriais anteriores falamos do clima e do tempo atmosférico. Dependendo do que haxa en cada territorio, dará lugar a unhas paisaxes moi diferenciadas. E disto, das paisaxes, é do que imos tratar na clase de hoxe, concretamente da paisaxe que podemos ver nas Illas Canarias. Imos coa paisaxe natural, é dicir, a que non foi modificada polo ser humano. Estas illas destacan pola súa paisaxe natural, xa que teñen unha morea de especies vexetais que son endémicas. Que quere dicir que son endémicas? Pois quere dicir que son propias das illas e que non medran en ningún outro sitio do planeta Terra. A vexetación destas illas é moi variable en función da humidade e da altitude a que nos atopemos. Que plantas hai entre os 0 e os 1000 metros de altitude? Pois atopamos cardóns, tabaibas, sabinas, palmeiras canarias, e entre os 1000 e 1500 metros, que especies vexetais vemos? Laurisilva, loureiros, tileiros, e nos cumios que flora hai? Pois nos cumios atopamos sestas, violetas do Teide, e piñeiros canarios. Imos agora coa paisaxe humanizada, é dicir, a que foi modificada polo ser humano. A poboación
está moi concentrada na costa. Nela podemos ver dende pequenas aldeas ata grandes cidades. Nas zonas rurais hai moitos asentamentos poboacionais espallados polo territorio. Son aldeas e vilas con casas típicas de cor branco. Os seus habitantes dedícanse sobre todo ao turismo, que é o motor da economía destas illas Canarias. Ata aquí a clase de hoxe. E agora... tócache. Investiga. Saberías dicirme con poucas palabras que é un xardín botánico? Un xardín botánico é un espazo ao aire libre ou cuberto onde se recrean especies vegetais dun clima concreto para o estudo dos científicos e a contemplación das mesmas polos visitantes do lugar. Moi ben! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!